Como a unha das principais propostas do seu programa de goberno que agarda poder levar adiante se chega á alcaldía, o candidato do Partido Popular de Rianxo, Germán Ayud, aposta decididamente polo impulso do actual polígono industrial, como a mellor fórmula para a creación de emprego e desenvolvemento económico do concello. Co fin de analizar as posibles estrategias para a dinamización do parque empresarial de Té, cunha ubicación estratégica, o alcaldable mantivo unha reunión con representantes da Asociación Rianxeira de Empresarios, un encontro no que tamén tomou parte o conselleiro de Economía e Industria, Francisco Conde. Temos constatado que Rianxo necesita un pulo dende o punto de vista da dinamización económica, dende o punto de vista da dinamización comercial e tamén de impulsar a actividade do propio polígono industrial de Rianxo porque de alguna forma é clave para o impulso económico e para a creación de emprego que os empresarios teñan as condicións axeitadas. Eso precisa de impulsar actuacións concretas desde o punto de vista da bonificación fiscal, desde o punto de vista tamén da atención ás necesidades que teñen os propios empresarios de información, de asesoramento e de facilitar as tramitacións burocráticas e finalmente un acceso ao solo empresarial que permita que a dimensión das parcelas sexa axeitada e por eso será importante instar a SEA, a xestora do polígono, para que efectivamente poida dar unha resposta tamén desde ese punto de vista de necesidades que precisa neste caso o tecido productivo en Rianxo.